Na parroquia de Berís, en Irixoa, hai aldeas nas que a electricidade vai e ven. O problema é vello, pero agravouse nos últimos anos. Ca chegada de novos habitantes que demandan un servizo adaptado aos tempos, que lles permita vivir e tamén traballar no rural. Na casa de Ricardo celebraron en familia a festividade do Pilar. El naceu aquí no Campelo e, aínda que parte da semana a pasa na Coruña, este segue sendo o seu fogar e o seu refuxio. Por iso, aplaude a chegada de novos veciños. Eu me alegro moito porque realmente lle teño moito cariño a isto. Entre os que foron chegando están Carlos e Eva, unha parella nova que vive na aldea desde hai 10 anos. Teñen unha nena pequena e moitos problemas derivados dos fallos na suministración eléctrica. Por ejemplo, a la hora del baño, pues nos quedamos sin luz en el baño. Entonces, ahora que tiene 4 años, bueno, pero cuando tenía 2 meses, pues imagínate, vamos, que no sabía ni cómo capear la historia. Y luego a la hora de la cena, pues igual. La vitrocerámica, bueno, la inducción, error y punto. Con microondas no funciona, horno no funciona. E que pasa? Que aquí de noite, pois, encendes o forno e a cociña, te quedas sin se corta, salta el automático. As caídas da tensión agrávanse nos meses do verán e nas fins de semana, cando veñen os veciños cunha segunda residencia aquí. Carlos xa denunciou as deficiencias do servizo hai 9 anos. Daquela, a distribuidora envioulles un técnico que adiantou unha posible solución. Dixo que tiñan que poner un transformador para nós, porque claro, estamos a final da línea, e a final da línea a electricidade se vai gastando, e chega un momento que, claro, non hai. Hai un transformador que non dá para todo o que hai. Todo quedou nunha declaración de intencións e por iso os veciños acaban de presentar unha reclamación conxunta en Industria. Agardan que o novo transformador non tarde en ser unha realidade.